a leda melodía da alborada de Pascual Veiga, o noso outro himno nacional da esperanza, da ledicia, abriu este acto, tamén esperanzador, porque desde aquí comezamos o camiño para conseguirmos 1000 empresas máis para a lingua galega. Se no calendario existen datas relevantes, a de hoxe é unha delas. E na historia de Galicia tamén. Xamais un estaleiro tan importante como de Barreras parou a súa actividade para celebrar un acto tan singular como é a investidura da súa galeguidade empresarial. En nome do foro Enrique Peinador, quero agradecerlle ao seu presidente, don José Francisco González Viñas, este xesto que é moito máis cunha anécdota. Todos vostedes teñen nas súas mans o tríptico no que se enumeran os contidos do protocolo de colaboración entre a Secretaría Xeral de Política Lingüística e o estaleiro Barreras. A sinatura dese protocolo fará, en representación do estaleiro, don José Francisco González Viñas, presidente, como dixen, e dona Marisol López Martínez, titular da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Don Carlos Varela García, fiscal superior de Galicia, e dona Dolores Villarino Santiago, como tamén o señor subdelegado do Goberno, don Delfín Fernández, acompáñanos neste escenario. E moitas grazas ás autoridades que nos acompañan e ao persoal do estaleiro que durante os minutos deixaron as súas tarefas profesionais para presenciaren a sinatura deste convenio a que lle seguirá despois un pequeno concerto da gaiteira Susana Seivane, a musa da nosa música galega. Non poden asistir, por razóns de diversa índole, moitas autoridades que, sen embargo, enviaron os seus parabéns ao presidente do estaleiro. Don Ramón Villares Paz, presidente do Consello de Cultura Galega, don Xosé Ramón Barreiro Fernández, presidente da Real Academia, don Senén Barro Ameneiro, reitor da Universidade de Santiago de Compostela, don José María Barja Pérez, reitor da Universidade da Coruña, don Xosé Antón López Graña, presidente do Consello de Avogacía Galega, don Manuel Ferreiro Losada, xeneral xefe da Garda Civil en Galicia, don Gonzalo Jarco Uselo, tamén xeneral da Garda Civil, don Manuel Bouzas Canosa, xefe da Policía Autonómica, o director de cine Antón Reixa, don Francisco Fernández de Riego, escritor, e hanme disculpar todos os demais porque foron tantas as cartas recibidas que podería ser interminable o debate, polo tanto non farei mención a eles. A continuación, antes de dar paso ás intervencións, procederase a sinatura dun convenio do que lles falei. Polo tanto, eu invitaría ao señor González Viñas e a señora secretaria xeral de Política Lingüística que asignen previamente ese convenio. Bos días, autoridades, amigos e amigas, traballadores e traballadoras. Moitas grazas a todos por nos acompañar neste día, neste marco tan representativo de íntima relación psicolóxica e cultural de Galicia e da súa lingua co mar e cos seus habitantes. Hoxe
Para min persoalmente, pero sobre todo para o noso idioma, é un día de especial ledicia. Un dos protagonistas principais da nosa historia naval desde hai máis de 16 anos e valioso activo socioeconómico de Vigo e de Galicia enteira, o asteleiro Barreras, súmase a valente e imprescindible iniciativa do Foro Enrique Peinador. O obxectivo común a todos e a todas nós é que o galego consiga estenderse polas arterias e as veas das empresas de Galicia ata conquistar o seu corazón. Nunha singradura ardua que, como todas as historias de superación, conta xa cos seus pioneiros, como foron hai tempo empresas como Conservas Masó ou Augas de Mondariz, e cunha extraordinaria vanguarda de primeira liña que forman R e Caixa Galicia, entre outras, e a que hoxe se suma o estaleiro de Barreras. O futuro do galego non podería contar, sen dúbida, cun mellor apoio. Tamén creo que hai poucos escenarios máis metafóricos ca un asteleiro entre unha andana de barcos para expresar con claridade gráfica o complexo pero imprescindible proceso de normalización lingüística. Cada traballador tivo e ten un papel imprescindible para levar a bo porto e manter a flote cada un dos máis de 1.500 buques que Barreras ten construído ao longo da súa historia centenaria. Do mesmo xeito, somos a cidadanía toda, as persoas, ao fin e ao cabo, nos nosos actos cotiás, a todas horas e en todo lugar, as responsables de garantirlle a nosa lingua a conquista desta mesma meta. Os buques, construídos sobre unha exhaustiva planificación e co encaixe de milleiros de elementos distintos, son un froito conxunto que navega a partir da normal e imprescindible participación de todas as súas pezas, independentemente de pesos e de medidas. As sociedades, igualmente, avanzan a partir da convivencia plural de todos os seus sectores sociais. A normalización lingüística é, entón, un proceso público que busca garantir o avance social a partir do diálogo e a integración de todos os sectores e as persoas no fin común de conquistar o horizonte do futuro. Certamente haberá disonancias, algo tamén normal, por outra banda, pero o importante para min, igual que no mar o é para cada mariñeiro, é manter a vista no progreso colectivo e fixar o rumbo que leve a Galicia a acadar maiores cotas de benestar. Barreras, igual que a todos os integrantes do Foro Enrique Peinador e outras empresas, institucións e persoas que non están connosco aquí, pero das que si recibimos o seu continuo alento, entendeu perfectamente iso. Non en van a solidariedade e a xenerosidade son ferramentas imprescindibles tamén para o seu traballo constructor, e por iso debemos estar satisfeitos. A singradura do galego atracan Barreras nun novo peirao, mas non remata aquí nin moito menos. Hoxe comeza unha nova etapa que estou certa superaremos con éxito e en breve. Por algo contamos, ben o saben xa vostedes, con algunhas das naves mellor construídas que atoparse pode. A mensaxe a transmitir, mentres tanto, segue sendo a mesma que sempre foi, a de que o galego é a lingua de todos e, por tanto, a lingua que nos une e que estrutura a nosa realidade. E o mar, que non entende de bandeiras nin de patrias, senón que é, como calquera lingua, un ben universal que precisa respeto e consideración, é un excelente contexto no que destacar novamente esta mensaxe. Hoxe é un día de satisfacción, a satisfacción de saber que hai persoas e colectivos, sectores sociais vitais para a Galicia do futuro, que teñen unha visión nítida deste horizonte común que Galicia necesita, e que asumen compromisos xenerosos e decididos para facer deste horizonte unha realidade. As empresas, e no seu conxunto todo o sector económico privado, ten na lingua galega un activo intanxible capaz de xerar valor comercial e beneficios case que de inmediato. O Foro Enrique Peinador sabe ben do potencial do galego e os resultados do seu esforzo son proba fidedigna de que son cada vez máis os que abren tamén os ollos á idea
de que o galego suma beneficios e multiplica satisfaccións. Barreras, con este convenio, asigna non só un compromiso con esta idea, senón tamén un investimento de futuro. E a singradura que agora continúa, de seguro, conseguirá moitas máis adhesións. Noraboa, entón, a Barreras por creer en Galicia e nas súas potencialidades. Noraboa tamén ao Foro Peinador por un traballo imprescindible que contribúe sabiamente á normalización do noso idioma. E noraboa, por suposto, a toda Galicia, que gana hoxe cos estaleiros de Barreras un novo músculo aos remos da nave do idioma. Moitas grazas a todos. Señora Presidenta do Parlamento de Galicia, señora Secretaria Xeral de Política Lingüística, señor Presidente do Asteleiro Barreras, señoras e señores. Este acto que hoxe celebramos aquí podemos catalogalo como un acto cheo de esperanzas certas, pois representa o inicio dun camiño de ligazón entre a lingua e a empresa. Mesmamente podemos decir, sin temor a exagerar, que estamos diante de un acto histórico. Un acto de tal singularidade, artellado neste ámbito socioeconómico, que coido non caer no erro se dixese que non se celebrou nunca outro semellante en ningunha das comunidades autónomas que teñen lingua propia. Nesta escenificación, diante desta grada, podémonos sentir protagonistas da vanguarda, da diferencia e da originalidade, e tamén dar testimuño de que a lingua galega embárcase na excelencia do tratamento como vehículo de comunicación empresarial. Quero, polo tanto, felicitar o presidente deste asteleiro, don Francisco González Viñas, pola grandeza da súa decisión, que o sitúa xa nos anais da historia do proceso de dinamización e normalización do idioma galego no mundo laboral. Esta valente decisión de promoción do uso do galego entre os membros da empresa na publicación e na documentación culmina a superación de vellas inercias e temores infundados e faivos acreedores das mellores louvanzas das institucións públicas e das personalidades senlleiras do país, que son as que manteñen en ceso o sentimento galeguizador. Señor presidente de Barreras, este acto de hoxe trae ao meu masín os desacougos de pensadores como Antón Vilar Ponte, Rafael Dieste ou Otero Pedrallo, que no seu tempo laiábanse de que os empresarios non asumisen a galeguidade como un plus engadido para construirmos unha nova e valorizada sociedade identitaria. Para min, como fiscal superior de Galicia, é un honor estar aquí, invitado a participar na investidura de galeguidade empresarial deste asteleiro cargado de historia e de promesas de futuro para o progreso do noso país. Pola miña condición de xurista, debo decir que este convenio que hoxe asinades está dentro da máis pura ortodoxia legal do marco legal e xudicial. E isto é así porque a lingua galega debe estar presente como lingua dos negocios no ámbito empresarial, alleada dos presuízos lingüísticos que tradicionalmente caracterizaron a este sector da nosa sociedade. Animo a todos os traballadores que, desempeñando postos directivos, teñen máis responsabilidade na aplicación dos acordos que hoxe se asinan, para que a normalización da lingua galega vaya progresando en todos os aspectos. Ser galegos é algo moi profundo e moi serio. Ser galego é sentir as connotacións do espírito, dixo en certa ocasión don Ramón Otero Pedrallo, e abofé que así é. A empresa Barreras conta hoxe cunhos 150 empregados fixos. A maiores, a industria auxiliar da compañía suma un total de 2.500 persoas. O mundo empresarial resulta fundamental como colaborador na recuperación do uso da concienciación idiomática, polo efecto multiplicador que ten calquera actividade que desenvolva na sociedade. Animo, pois, a este numeroso colectivo de traballadores e empresarios aquí presentes a secundar o exemplo galeguizador e de moderna estrategia empresarial que, como entidade comprometida coa realidade social e cultural de Galicia, asumiu hoxe publicamente e sin presuicios no ámbito da súa dinámica comercial o asteleiro Barreiras. Que o seu exemplo se estenda a todos os sectores productivos do noso país. Moitas gracias. Antes de nada, bos días a todos e gracias por un día laborable como hoxe
estar aquí ao mediodía tratando de participar con toda a gran familia que é o estaleiro Barreras, tanto no que fai referencia á súa propia plantilla, como fai referencia á industria auxiliar, que realmente, de maneira práctica e día a día, formamos un todo conxunto, de tal maneira, eu lle decía a meus compañeros que impulsaron o desenrolo, o desenvolvemento deste acordo, que hoxe na construción dun barco calqueira dos que vemos aquí, o 90% das horas de traballo efectivas que fanse aquí en o estaleiro proveñen, como todo o mundo sabe, da industria auxiliar en súa enorme gama de representacións, tanto da que sean caldereiros, como tubeiros, como soldadores, como mecánicos, como electricistas, frigoristas, da o mismo. De tal maneira que cando Barreras asiña, como acabamos de asiñar a hoxe, un convenio en donde Barreras se compromete dunha maneira práctica e irreversible a ir día a día empuxando por o desenrolo, o desenvolvemento da nosa cultura baixo todos os puntos de vista. A lingua, a escritura, a fala, a forma de entender a vida dentro do que son unhas enormes jornadas laborables en os diferentes turnos de traballo, queremos impulsar e darlle vida á nosa cultura que ven facendo un desenvolvemento inusual con o devenir dos tempos e eu apunto como propósito un día como hoxe que sendo Barreras o primeiro esteleiro galego que asiña un convenio deste tipo que en próximos meses, pero dentro do ano en que estamos, pudérase asiñar tamén con o respaldo de Barreras un novo acordo en donde o protagonista dese día fora a industria auxiliar. Barreras sabe perfectamente que con esta asignatura non está asiñando solamente o que é Barreras, está asiñando o que é Barreras e seu entorno. Como acaba de dicir agora o Fiscal Superior de Xusticia de Galicia, 2.500 traballadores provenientes da industria auxiliar traballan todos os días en barcos que veñen, que facemos nosotros dos nosos contratos en Barreiras. Que cousa máis normal, cando nosotros aseñamos este contrato, este convenio, que nós sabemos perfectamente que non é solamente Barreras o que está aseñando todo o que é o colectivo, a esa enorme familia do Naval de Vigo, que en este momento é un día como hoxe, rompendo siquera esa primeira lanza no camiño, Barreras asiña o primeiro, pero non vai a ser o último. Eu respondo que o resto do Naval de Vigo, tanto a nivel de os outros asteleiros, algúns dos cuales están aquí presentes, como da industria auxiliar, maioritariamente representada por os centos e centos e centos de compañeros que están acompañándonos un día tan importante para nós como hoxe. Eu non quería abandonar a tribuna sin recoñecer o enorme mérito que desde todos os puntos de vista en a difusión, en o desenvolvemento da cultura galega ten o presidente do foro Enrique Peinador, Pepe González, que é o que está facendo ás veces de moderador un día como hoxe, porque é realmente o alma mater de todo este enorme movimento que Barreras saluda entusiásticamente, porque cando eu personalmente empecé a formar parte do foro Peinador, enseguida trouxéronme as filosofías, a metodoloxía, a forma de pensar que ten este foro presidido, como digo, por Pepe González. Para nós é hoxe un día de enorme satisfacción, é unha maravilla, de verdad, poder veros ahora todos aquí acompañándonos a nós en este ratiño, digamos, en donde todo o mundo ha deixado de traballar unha hora, digamos, para poder acompañarnos e para nós, para a historia de Barreras, un día como hoxe, estará sempre presente nosa historia con tintes dorados resaltando a enorme trascendencia que desde todos os puntos de vista, e non podo deixar de olvidar e de falar cando eu falo dos 2.500 traballadores da industria auxiliar de Barreras, están aquí acompañándoos, como non podía ser de outra maneira, os membros do Comité de Empresa de Barreras que respaldan dunha maneira activa, de unha maneira dinámica, a presentación do que é a asignatura do convenio. Meu compromiso é real, noso compromiso é irreversible,
iremos avanzando e obtendo novas cotas, sempre ao amparo deste grupo e da Xunta de Galicia, representada en este caso por a súa presidenta Dolores Villarino e por a directora xeral de Política Lingüística Marisol López, e esperando que ao largo e ancho deste ano podamos reiterar con vos a industria auxiliar un acto que globalice de unha maneira total o sentir da industria auxiliar de Vigo, o naval de Vigo, en o que fai referencia a este tema tan bonito de tanta envergadura. Moitas gracias. Señor presidente de Hijos de J. Barreras, señor González Viñas, fiscal superior de Galicia, señor Varela García, secretaria xeral de Política Lingüística, señora López Martínez, señor subdelegado do Goberno, don Delfín Fernández, presidente do Foro Peinador, don Xosé González Martínez, Pepe de Redondela para todo o mundo, autoridades, amigos e amigas. Bos días a todos e a todas. O Parlamento de Galicia, como fábrica de valores, ten a obriga de impulsar e celebrar todas as medidas que contribúan a garantir os dereitos lingüísticos dos galegos e das galegas e a favor da normalización do uso da nosa lingua. Agradecemos, polo tanto, a iniciativa da Dirección do Hosteleiro e da Secretaría Xeral de Política Lingüística de deixar hoxe patente a importancia deste compromiso tamén para o sector empresarial. Barreras é unha das maiores e máis importantes empresas navais de Galicia. Ao longo de 116 anos, integrou ca cidade de Vigo unha historia compartida de convivencia e complicidade, acadando un merecido liderato no sector en Galicia e en Europa. O compromiso desta empresa de Barreras co galego é, polo tanto, un factor de felicitación para os obxectivos da defensa e normalización do uso do galego como elemento de unión de todas e de todos e con tanta importancia e cada vez maior no sector tamén privado. O grao de concienciación e de implicación desta empresa é un exemplo para o sector do naval galego que podemos extrapolar tamén a toda a nosa industria. E co anuncio que fixo de que este convenio se ampliaría a toda a industria auxiliar cobra aínda máis relevancia. A incorporación da nosa lingua chega a todos os niveis das relacións internas e externas dunha empresa que conta con 1.500 buques navegando por todos os mares do mundo e que estou certa que os seus traballadores van a acoller con entusiasmo e moi positivamente. O Parlamento de Galicia saúda este proxecto que supón unha alianza estratéxica entre o naval e a nosa lingua, o galego. Constitúe un importante apoio no crecemento e fortalecemento da nosa lingua. Temos, por tanto, a obriga que aceptamos encantados de defender o noso idioma conforme aos principios e obxectivos do Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado por consenso na Cámara Autonómica no ano 2004. Debemos de facer todo o que estea nas nosas mans para introducir na sociedade unha visión afable, moderna e útil da nosa lingua común. Representa o orgullo que temos de ser galegos e galegas e a superación de vellos complexos que hoxe nos resultan incomprensibles. O noso obxectivo irrenunciable é potenciar unha Galicia diversa, tolerante e orgullosa do seu idioma, que a define e singulariza e que constituye un factor de unidade indiscutible entre os galegos e as galegas. Nunca debe de ser motivo de enfrentamento, porque a relación dos galegos co seu idioma é de normalidade, de identidade, de afecto, de amor, nunca de controversia. Polo tanto, só debe de ser empregado como instrumento ao servicio da súa potenciación e posta en valor. Temos o compromiso
moral, coas xeracións presentes e futuras de preservalo, de poñelo en valor, de protexelo e de comprometernos co seu uso e difusión. Con iniciativas como a de hoxe, demostramos que o galego supón xa un factor positivo no mercado, unha marca de calidade e símbolo de excelencia. Contamos cada vez máis coa implicación dos sectores económicos e empresariais que con este compromiso ofrecen un apoio fundamental para a normalización definitiva do uso do noso idioma, do galego. Evidencian que a base social do galego é moi amplia e constituye o medio de expresarnos, de ser galegos e galegas. Parabéns para esta iniciativa, en nome do Parlamento de Galicia, que celebramos con ilusión e potenciaremos co noso compromiso. Moitas gracias.
Moi bons días. Que tal estades por aí abaixo? Con todos os que sodes e non se vos escoita, Que tal estades por aí abaixo? Aí. Nós estamos encantadísimos de estar esta mañá con vos aquí en Vigo neste acto de galeguización dos estaleiros Barreras. A min pareceme un exemplo a seguir, como non, así que moitísimas felicidades a todos.
dos piratas do xendía.